Bueno, buenos días a todos, gracias por venir un rato más del programa Adral. Solo quiero presentar un poco a los componentes de la mesa que van a participar en este día, primer día viveiro aquí del tema de las campanas. Cuando hablamos en el programa Adral para buscar actos más novedosos o cosas que no se hicieran nunca en viveiro, hablamos un día del tema de poder hacer un acto de campanas y yo contacté con Valentín, campanero de la Catedral de Mondoñedo y también miembro de la Asociación Gallega de Campaneros, y él me puso en contacto con la asociación y la verdad que estamos contentos de celebrar en Viveiro este acto. Trajeron las campanas, como veis, que están ahí en el claustro para tocar después. La idea es hacer aquí una pequeña charla, nos explicarán un poco el tema de toda la fabricación de campanas y un poco la asociación, y después a continuación haremos el toque en el claustro y si el tiempo lo permite haremos lo que estaba previsto, lo de las campanas. Tenemos un altavoz, se subirán ellos y los compañeros de aquí de Viveiro al campanario de San Francisco y por de Santa María. Tenemos un altavoz pequeño, entonces irán explicando poco a poco cada toque para que sepamos qué toque es y le tocarán a continuación. Esperemos que lo voy a presentar a los miembros de la mesa y ya les dejo a ellos, que son los protagonistas. José Enrique López Ocampo, maestro fundidor de campás en Caldas de Reis. José Troiano Carril, investigador de fundidores de campás galegas, que fixo un estudio para as campás de Viveiro que penso que non vai a sorprender a todos. José Andrés Barreiro Garrido, presidente da Asociación Cultural Campaneiros de Galicia, e Valentín, que foi o noso interlocutor, que é o campaneiro da Catedral de Mondoñedo. Valentín Inso Palacios. Deixo a ustedes con eles. Bos días. Bueno, bons días a todos e a todas. Como xa dixo aquí o presidente, eu son Valentín, campaneiro da Catedral de Mondoñedo e miembro da Asociación de Campaneiros de Galicia. Antes de pasar a presentarlles, ainda que xa os presentou, eu farei un pouquinho máis extensamente, antes de presentar aos meus compañeiros de mesa, quería agradecer por parte da Asociación de Campaneiros a Pepe Veiga, o presidente da Xunta de Cofradías de Viveiro, que pensaron en nosotros para facer esta actividade en Viveiro. Agradecemos moito e nós estamos moi contentos porque ao fin e ao cabo é divulgar máis o que é o toque de campanas. Tamén quero agradecerlle moi especialmente a Pacucho e a Román porque permitironme vir durante un par de días, visitar os campanarios, que puxeran as igrexas a nosa disposición. Agradecerlles moito e eu tamén pido un aplauso para eles por a súa colaboración. Vamos a ver, quixemos dividir isto en tres partes, non? Unha primeira parte, a charla que van a facer aquí os meus compañeiros de mesa, e unha segunda parte. Tiñamos pensado facer entre Santa María e máis San Francisco, pero bueno, aquí o tempo, o de Santa María é un campanario moito máis complicado, entón o que propoñemos é que os campaneiros de Viveiro, que hai varios, suban a primeira vez eles e que toquen as seus toques, que nos expliquen o que tocan, para que os de Viveiro, que son seguramente o que entendedes é ao mellor un pouco toque a morte, pero que entendades máis os outros toques que se poden facer e que se tocan en Viveiro, explicados. Despois subiremos nosotros para facer algún toque distinto do que se toca aquí en Viveiro, e despois habrá unha terceira parte. Non sei se temos a suerte, non sei se puido vir Manuel, un dos antigos campaneiros, se está el, pois que nos explique aquí, mediante as campanas que temos no claustro, os toques que ao mellor xa se perderon e que el sabe, non? E basicamente era para que todos os que están aquí e que irán tocar as campanas, sobre todo se hai nenos, que é o que buscamos, que poidan facer ese toque aquí nun campanario e a ver se van collendo un poquinho de ánimo e de gusto polas campanas. Bueno, sin máis, paso a presentarlles aos meus compañeiros un poquinho máis extensamente, como dixen. En primer lugar vai falar José Andrés Barreiro, Andy, pos amigos, claro.
é o presidente da Asociación Cultural de Campaneiros de Galicia. El foi un pouco a alma mater de que se constituíra esta asociación. El aglutinounos a todos e estamos moi contentos un par de anos despois, casi 3, de estar aquí. El dedícase, entre outras cousas, á recuperación das diferentes toques manuais de campar presentes en Galicia e a difusión, sobre todo, do oficio de campaneiro. Consegueu que na Catedral de Santiago de Compostela se volveran a tocar manualmente as súas campás, despois de moitos anos de silencio. Exerce nela tamén como campaneiro para determinados celebracións solemnes e tamén fai ensaios un par de veces a semana ali na Catedral. O sea que ele realmente conseguiu moitas cousas en pouco tempo. Sin máis, pasa a falarnos un pouquiño, xa non digo dos temas, porque te encargarás tú perfectamente. Paso yo a Ana. Bo día, grazas Valentín e grazas a todos o que o fixachedes posible. Aos que fixachedes posible, pois que poidamos estar aquí. Por xente como vos, pois esta labor pode seguir. A divulgación das campanas, que igual ata hai uns anos, pois pa moita xente pois semellaba un estorbo, semellaba ruidos. Cando falamos das campas, pois falamos dunha linguaxe, podemos decir, ancestral. As campas levan existindo hai moitos séculos. Xa se utilizaban os romanos para a apertura de mercados, de baños, xa tamén na Asia tamén se utilizaban. A Igrexa, por exemplo, empeza a utilizalas a partir do século VI, a Igrexa occidental. A outra, pois xa empeza un poquinho máis tarde. Porque se empeza máis tarde a utilizar as campanas. Cabe dicir que a Igrexa foi perseguida. Tocar unha campa era como dicir, estamos aquí, védenos matar. A Igrexa foi perseguida, vémolo nos numerosos mártires romanos. O toque manual de campás español, aunque ahora tamén seguramente se vai incluir o italiano, é patrimonio inmaterial da humanidade. Todos sabemos o que é un patrimonio material. Vostedes aquí teñen bastante patrimonio material, como son os bens inmobles ou as imaxes, que non deixa de ser arte. Pero moitas veces non pensamos no que é o ben inmaterial, como pode ser as nosas tradicións, os bailes tradicionais, as moñeiras, pois todo iso. As campas tamén é un ben inmaterial. Pois as campas poderíamolo equivaler hoxe en día ao antigo WhatsApp. É un pouco bordo decirlo así, pero para mellor entendemento é a mellor forma. A campa avisábanos de todo ata os anos 60, aos anos 70, que xa empeza o deterioro do toque manual, que a implementación pois tamén dos martelos automáticos. Non só iso, pero tamén o cambio da vida, pois había unha cultura de sostemento, pois traballábase para vivir e para comer. A cultura empezou a cambiar, así que con eso pois tamén cambiaron moitas tradicións, ou máis que cambiaron, foronse perdendo. E isto tamén afectou ao toque manual de campás. En moitos sitios como Suiza, pois xa se empezaron a preocupar nos anos 50 pois de protexelo ou de documentalo, pero aquí na nosa terra, como sempre vamos tarde, mal e arrastro, e poñémonos ahora hai 50 anos ou 60, 70 a recollelo. Que pasa con isto? A meirande parte dos campaneiros xa son maiores, moi maiores, 90 anos, que xa non poden subir, ou a maioría xa morreron. Que pasa con isto? Cun campaneiro maior que sabe as tradicións, que sabe como son os toques, pois perdemos toda unha sabiduría nun lugar específico. Porque se falamos de toques de campanas, falamos dunha linguaxe viva. É unha linguaxe viva que cambia dun sitio a outro. Os toques de Viveiro igual semellan distintos ás parroquias
limítrofes, parecidos, pero distintos. Ou se nos vamos ao outro extremo de Galicia, van ser ben diferentes. Aquí mantense o volteo, que hoxe en día é moi escaso en Galicia, pero é unha lengua viva porque cambia dun lugar a outro. O toque a morto é moi diferente en todos os sitios, aunque semellante pero diferente. Despois, para a muller tócase dunha forma, para o home tócase doutra. A veces, se a parroquia está dedicada a un santo ou unha santa, a muller leva máis e o home leva menos, ou viceversa. E no tema de outros toques, como poden ser os toques a lume, os toques a tormenta, que hoxe en día eses toques a meirande parte non os coñeceredes, porque xa se perderon. E perderonse tamén cos campaneiros que foron morrendo e perderonse na memoria colectiva. É unha linguaxe sonora que estamos chamados a preservala. Non a guardala nun museo nin nunha web almacenada, senón a vivila, porque as campas tamén se viven. Toda aquela persoa que se achega á Asociación Cultural Campaneiros de Galicia e se achega un pouco á Catedral de Santiago, que a temos un pouco como sede, é onde facemos ensaios, e toda aquela persoa que queira aprender ten a oportunidade de achegarse, pois as campas son como unha droga. Moita xente que está na asociación, xente nova, porque non somos unha asociación de xente maior, somos unha asociación diversa de xente. Bueno, o único maior son eu. Hai moita diversidade, temos a campaneiros xa experimentados como son Valentín, pero temos a rapazada que está na universidade que non é xente que sexa de igrexa, porque se pensamos nas campanas vámolas a vincular á igrexa, porque tradicionalmente a igrexa sempre as usou pois para chamar aos actos, que ese é o seu uso. O uso da campá é chamar, é alertar. E para eso se leva usando durante séculos. Pois a xente que proba que non é deste mundo, pois engancha. Temos varios testimonios de xente na asociación que non é cercana á igrexa, nin de ideas nin de vida, e que se achegou á asociación e enganchouse. E as campanas pois deronlles un xiro. Algúna que outra persoa ten me dito que lle aportou pois algo que lle faltaba na vida, que estaba facendo vacío. Voume moito polas ramas, que eu empezo en moitas direccións. Así que vámonos a centrar na linguaxe das campanas como patrimonio. Un patrimonio que debemos protexer, pois é unha lingua que nos conta algo, que nos está contando algo específico. Contanos se morreu unha persoa, se esta persoa era home ou muller, centrándonos nas disfuncións. Pero tamén nos conta, moitas veces, se esta persona era nova ou maior. Moitas veces nas carreiras, igual algunha persona nova as lembra, as carreiras en moitos sitios pois eran máis longas, se a persoa era maior, eran máis curtas se a persona era máis nova. E despois se morría un cativo hasta os 9 anos, pois tocábase xa dunha forma distinta. Aquí a señora xa está indicando, xa algo lembra. Claro, como dicimos, é unha linguaxe que cambia, pero era un toque como máis festivo. Cando morría un cativo considerábase que morría un anxiño, así que se tocaba anxiño, creíase que iba directo para o ceo. Como se morre o Papa, se morre o Papa tamén tocamos a festa. Nin que van para o ceo, non todos. Habría que saber se o Papa Borgia está no ceo, está no purgatorio ou onde está, porque non todos son vos. Así que a linguaxe cambia e explícanos. Eu lembro dun asociado que me contaba que na zona de Ferrol, cando naqueles tempos o teléfono non estaba en todas as casas, pois na Reitoral estaba o teléfono. E había un toque de campana para cando alguén chamaba para unha aldea desa parroquia, o cura indicaba que a campana que estaban chamando, e indicaba ademais a aldea.
É dicir, é unha linguaxe que nos explica algo. Cando viñan as treboadas, sobre todo no verao, falábamos de época de subsistencia hasta os anos 60, 70, na que o que sementabas era a túa comida do ano. É o que igual podías producir no tear ou en algunhas cousiñas máis, é o que che daba de comer. Unha tormenta que viñera en verao, cando tiñas toda a túa colleita, ben sexa de trigo, de millo ou do que fora, se caía pedrazo, en algunhas zonas tamén lle chaman seixos, pois podíache desfacer toda a colleita do ano e quitarche o sustento. Así que había tamén outro toque especial, que é o toque de tormenta, ou tente nublo. E a xente coñecía. E queríase que este toque pois tiña o poder de desfacer as tormentas. Non sei se sexa mito, lenda ou realmente certo, pero nós temos experimentado en algunha procesión, xa o fixemos varias veces, de ameazar choiva, e antes da misa tocar o toque a tormenta e deixar ese espazo para que a procesión poidera salir. O sea que xa sabedes os de Viveiro. Aquí non tocaron e estamos a chover. Bueno, pues, de todas as maneiras de tormenta, ahora que está aquí Román, no Cabildo da Catedral en 1760 planteouse dos canónigos que querían quitar o toque a tormenta que se facía desde San Miguel de maio hasta San Miguel de setiembre, que era a época das tormentas. E no Cabildo planteouse que o toque era un toque de unha hora de volteo de campana, que era unha locura, ás 7 da mañá, e os canónigos dixeron prohibilo, e dixo un, pero que va a espantar a tormenta un bronce? Eso es unha cosa de, vamos, de tolos, entón querían suprimila. E o obispo chegaron de reclamacións dos paisanos que dicían que de suprimir o toque de tormenta, nada, polo cal os canónigos tuveronse que aguantar e escoitar o toque de tormenta durante moito tempo. Como ben fala aquí Valentín, é unha linguaxe pois, que estaba dentro da xente, a xente tamén protestaba, hoxe en día protestan para quitarlo. Estamos nunha contrapartida. Cantas igrexas hoxe en día están denunciadas polo toque de campanas que parece excesivo ou xente que lle molesta. Pero é realmente porque non apreciamos a tradición, non apreciamos o traballo. Cando vemos todo o que hai detrás, pois é cando empezamos a aprecialo. Isto dounos un pouquiño impulso de recoñecemento que no 2022 en Rabat o toque manual de Campás español fora nomeado Patrimonio Inmaterial da Humanidade. Os que escoitaríades a radio ou veríades a tele ou os que leedes xornales daríades vos conta que a finales do ano 22 hubo un boom de noticias de campanas, campaneiros aquí, campaneiros alá, toque manual, patrimonio inmaterial. Hoxe en día sae máis a miúdo. Isto fixo que tamén houbera certo recoñecemento e houbera certa apreciación, que non é un son que estorba, senón que é unha tradición que algo nos explica e que algo nos fala. Xa me estou enrollando moito, eu sempre me vou polas ramas. Ora, así unha pequeniña reseña. A asociación nace no 2022 no convento de San Antonio de Arbón, en Padrón. É unha reunión de 8 campaneiros, entre eles eu, Valentín, Xosé e aquí Chicho, o Campo, e máis José, o cuñado de Valentín, e faltan tamén 2 mozos tamén. Estes somos os cimentos desta asociación que se crea para ser garantes do toque manual, que o toque manual non desapareza e poñelo en valor, defendelo. Fundámonos no 2022, xa vamos polo 3º ano. Nese mesmo ano logramos entrar na Catedral de Santiago e empezar a recuperar o toque manual de Campás, desaparecido nos anos 70 co despido improcedente do campaneiro Fandiño. Valentín debe ser o único campaneiro que está na única catedral
que en toda a súa historia non perdeu a figura do campaneiro. Isto é moi reseñable resaltalo, pois a maioría de catedrales, por non decir todas, fundiron os campaneiros. Viron innecesario, viron como un gasto excesivo e empezaron a implementación de martelos que, aunque ven que se non hai quen toque, é mellor que toque un automático, pero non vamos a apostar por el, vamos a apostar polo toque manual, porque a persona toque. Un martelo non vai ser capaz de expresar o sentimento que expresa unhas mans, que expresa unha persoa. A campana fala ca persoa, a persoa fala ca campana. Son dous pero son uns. Un vibra con outro. E expresa. Isto a xente maior sabrá o dicir moi ben cando nunha parroquia había varios campaneiros e se tocaba Xan, sabían que tocaba Xan e non Pericán, porque ainda aprendendo do mesmo campaneiro, cada un daba a súa alma, porque tendo un mesmo pai salen diferentes fillos, pero sempre sacando o perfil do pai. Queda esa alma primixenia, pero a tradición transmítese, e ten que ser algo que se siga transmitindo e non se perda en ustedes, nin se perda en min, senón os que veñan, os máis novos, que por aí vexo xente nova, tamén aprendan, se preocupen de depois transmitir eso aos seus fillos e aos que veñan, que non se perda a tradición, loitar, igual que loitan pola súa Semana Santa, e que ano tras ano se faga, é algo tan antigo como pode ser a bendición do Cristo ou o abrazo, ou a Virxe que se limpa as vaguas, igual creo que me falaban do século XV ou XVI, pois tamén o toque de campana se manteña e se transmita como transmiten a Semana Santa. Que esta tradición siga e que non morra. E ustedes sexan garantes, teñen unhas campanas de volteo que en Galicia son un pouco escasas, porque estánse fundindo, o patrimonio non traballa de todo como debería traballar, non se entende o que é unha campana, pois en moitos sitios foron quitadas, pois ustedes loiten polo seu e transmítano. Non deixan que morran en ustedes, transmitan o que saiban, e loiten por elo sen deixar que as campanas calen. Unha campana calada é a maior estupidez. E aquí remato, pero só unha pequena pincelada coas campanas, porque di tantas voltas. Eu dicía que iba a facelo pequeno, pero acabo me estendendo moito. Que é unha campana? Unha campana é un idiófono. Que é un idiófono? É un instrumento que sona de por sí, por o seu propio material primario. Cal é o material primario disto? O badal. O badal non, o badal faina sonar, pero o material primario é o bronce. O bronce é unha aleación de cobre e estano. Antigamente cada fundidor, eso falará yo chicho despois, así que eu non me vou meter en materia que non é miña, e explicaralles. Pero o bronce é o material primixenio da campana, é o que fai soala. Un instrumento, unha guitarra, poñámonos, son varios elementos. Está a caixa para facer que sonen, están as cordas, despois está o clavijero para afinalas. Non, a campana era por si mesma, só lle fai falta algo que bata nela. Non lle fai falta máis. A campana é bronce, é moi diferente dun fundidor a outro. Cada fundidor pois tiña as súas porcentaxes e os seus perfiles. Algúnas son como máis estiradas, outras son máis achatadas. Verán ali no claustro, nestas dúas campanas que trouxemos, a máis grande é unha reproducción do século XVIII e a pequeniña é feita aquí puro campo. E a diferencia de ambas as dúas campanas son 3 kilos. 3 kilos, que non é nada. Pero ustedes verán e se dirán, esta pesa moito máis, é máis grande. Pero non, son 3 kilos. A campana tamén ten os seus propios nomes. Isto é unha asa, que é como se pendura a campana. Se ten esta forma, así en forma de 3, chamase asa. Pero se suben ao campanario, se algunha vez subiron, verán que as súas teñen outra forma. A outra forma chamase de coroa, pois ten forma de coroa, como as coroas imperiales dos reises. Depois está o ombro, que é esta parte onde vai enganchada a asa. O medio tercio, medio pé
e o pé, ou saia tamén lle chaman algúns, e despois o badal, que é o que percute a campana. E despois dentro levaría unha asa. Aquí veredes un ferro, esta está taladrada aquí no ombro, porque os ferros non se lle poñen de bronce, senón que se lle pon de ferro. E o ferro, como sabrán moitos, oxida. En algúns casos simplemente cae, no que moitas veces se taladra o ombro, fanse uns buratos, e se lle pon unhas asas atornilladas que non mengua o sonido da campana. En outros casos, se a ferro se sube, pode reventar tamén a campana. Estas son as partes. Esta é unha campana italiana con trazas góticas na asa, pero renacentista, é do 1575. Quixámosla traer aquí pois para explicar así brevemente o que é unha campana e podela ver de cerca, se algúns non subichedes aos campanarios ningunha vez, pois aquí unha máis pequeniña. E con isto despídeme porque eu podría me alargar e podo falar varias horas e vou enganchando unha cousa con outra e non acabaríamos, estes meus compañeiros non falarían e pois non tocaríamos e sería todo mal. Moitísimas grazas. Bueno, non lle falaríamos a Andy porque nos acabaría con o noso tempo, pero sí. Bueno, e só decir sobre os campaneiros que eu na catedral descubrín que teríamos que cambiar a ópola, porque realmente na catedral de Mondoñedo as que tocaron casi sempre foron mulleres, campaneiras, e eran traballos duros de casi 6 ou 7 horas tocando as campanas, pero sí, eran mulleres, miña tía, miña mai, miñas irmás, e xa en 1569 había unha primeira muller que lle tiña que aprender ao seu cuñado o buen toque das campanas, vale? O cuñado morreu e o ano seguinte a súa muller xa lles dixo que se quedaba ela co traballo. E o Cabildo contestou ao día seguinte, se le mantiene con el mismo salario. O sea que eran realmente campaneiras. Vamos a dar paso seguido, porque claro, se falamos de toque manual, a última parte de Andy pues enlaza moi ben co que ven agora, non? Agora vai nos falar Xosé Enrique López Ocampo, mestre fundidor de Campás. Xosé Enrique é heredeiro dunha tradición artesanal que se remonta a 1630, cando a súa familia fundou un taller de Campás en Arcos da Condesa, en Pontevedra. Aprendeu o oficio de seu pai, continuando unha saga que moldeou Campás para lugares emblemáticos como a Catedral de Santiago de Compostela ou da Almudena en Madrid. Hoxe acabaron de dicir Chicho que fai 25 anos que se colocaron esas campanas na Catedral da Almudena. Bueno, ele está ao frente da empresa de Campás ao Campo e realmente é o último taller artesanal de Galicia donde se preservan técnicas ancestrales para fabricación de campás utilizando barro, leña e bronce. E pasolle el que nos explicará moito mellor a súa como fan estas campás. Hola, bons días. Eu non me vou enrollar tanto, só vos vou explicar un pouquiño que, bueno, somos fundidores de Campás, temos un taller moi modesto, moi humilde, un obradoiro, ali na Arcos da Condesa. Levamos eso desde 1600 e pico facendo Campás e intentamos pois non cambiar ninguna parte no proceso de fundición de como se facía no 1600, pois eu intento facelo igual. Entonces nada, pois trouxen aquí unhas fotos para un proxecto que fixen para que vexamos máis ou menos como se funciona. Arrancamos cun proxecto que nos mandan, que temos aí, bueno, unha campana e arrancamos. Primeiro teño que facer uns ladrillos, esos ladrillos fagos de barro, amaso, e poños así no chan en forma redonda. Os cables os vou deixando secar a temperatura ambiente. Esos son os da base, esos son para facer os moldes os da parte de arriba, esos son cos que levanto o molde, e vou trazando a plantilla. A plantilla teño que trazala según a min dame unhas dimensións, co diámetro que teño, pois teño que quitar uns kilos, uns espesores e tal, para que a campana soe ben, bueno, facer a campana que eu quero.
que son esas plantillas. Despois teño que saber como é o taller. O forno ese que esa parte redonda que se ve detrás é feito por nós, funciona con leña tamén. Entonces aí xa con esos ladrillos que son os que se ven aí no fondo son que empezou a levantar un molde. A plantilla, que é a tabla, ten un pau que é o eixe e vai girando alrededor do molde, o cal vou empezando a facer o molde. Empezo cos ladrillos de planta que chaman, que son o da parte abaixo do cierre. Sigo levantando no molde, xa meto os ladrillos de sobreplanta. E agora empezo xa a levantar, xa se empeza a ver a forma da campana, e como esa tabla vai me girando ao redor e vou facendo. Ainda que aí non se aprecia moito, xa é unha campana de 1000 e pico kilos, o que pasa que non se aprecia moito. Aí xa se ve o primer molde. Para facer unha campana teño que facer sempre 3 moldes: un molde interior, unha falsa campana, que é este, e despois un exterior. Bueno, unha vez que fago a falsa campana, teño que facer todo o que vou poñer á campana, o que vai salir no que é a campana de bronce. Teño que facelo primeiro en cera, tallalo, facer un positivo, do positivo saco unhas plantillas negativas, e con esas plantillas saco unhas ceras que teño que facer. O que é a campana, como vai ser en bronce, teño que facer en cera. Voulle facendo todas as formas que ten en cera, as letras todas que vai levar, e fago a campana en cera con todas as inscripcións e con todo como vai ser de bronce, pero teño que facela de cera. Unha vez que teño de cera, teño que facer o tercer molde. Entonces, para facer o grabado da cera, para facer un negativo en barro, teño que empezar dando capiñas de barro cun pincel, cada día a súa capiña, secando temperatura ambiente. Entonces vaime collendo un gordiño de barro e vaime facendo o que é o grabado da cera no molde. Sigo lle dando o barro e, bueno, despois xa collo e xa lle meto un gordo para que me aguante a presión do bronce cando me entra no molde, enrollo todo con alambre e fago consistente. Despois, unha vez que teño o molde rematado, teño que ir enterrando diante do forno, botando capiñas de 20 centímetros, boto unha capa e teño que ir apretando, botando capas e apretando. Eso faime que cando me entre o bronce o molde non me rebente, porque claro, se metes 1000 e pico kilos nun molde de barro, aunque aguanta, acabaríamos reventando. É máis que non mo desmolde, porque se a presión do metal intentaría quitarle un molde sobre outro, entonces teño que ir apretando e botando capiñas. Unha vez que teño o molde tapado, pois encendo o forno, empezo a meter leña. Estes son os canales, o que hai diante do forno son os canales que é por onde vai a correr o metal, que os fago en pedra, e teño que ir dando calor tamén para que despois chegue o metal quente e non mo rechace logo. Limpio os canales todos, ese meu pai que está me axudando a limpar os canales, a brasa toda que ten. E nada, pois teño que abrir o tal, ese o metal correndo, está entrando no molde. Esas proyeccións que ves é pois por onde está respirando, botando oxígeno fora e saindo. E aí temos o resultado, a campana saindo para fora, e aí tende xa todo o que fixen en cera, pois todo feito en bronce. Aí vese ben, e aí vamos xa, bueno, a estrutura, que fixemos a estrutura de madeira, e nada, colocada, xa está en Barcelona, colocada no seu sitio, e, bueno, feita toda totalmente artesanal e a man. E nada, eso é moi traballo. Despois teremos uns 5 ou 10 minutos se queredes facer alguna pregunta a calquera dos ponentes. Pois maravilloso. Bueno, e agora vamos cunha terceira parte que dentro da asociación tamén é moi importante, que é un pouquiño catalogación de campanas. Bueno, aquí tedes a Xosé Troiano Carril, é un investigador e divulgador da historia do patrimonio galego en xeral, e na actualidade está investigando sobre os fundidores de campás en Galicia, catalogando tamén tanto os mestres fundidores como as campás.
a día de hoxe teñen recollido máis de 300 fundidores de campanas en Galicia. Entre eles, claro, está aquí Enrique, se non malo sería. E tamén catalogado, eu creo que máis de 5.000 campanas. Vamos por 5.800 con autor. 5.800 con autor. Pois deixo-vos con el e falaramos das campás de Viveiro e de Campaneiro. Bueno, bos días e agradecido por estar aquí, por invitarnos. Vamos así a falar un poquinho sobre as campás que hai no Concello de Viveiro e un fundidor que traballou aquí durante casi 50 anos. Bueno, un poquinho de lógica ou, bueno, que xa coñecedes, pois o Concello de Viveiro sitúase ao norte da provincia de Lugo e así mesmo está situada dentro da comarca da Mariña Occidental, da cal é a súa capital. Limita ao norte co mar Mediterráneo, o sur cos concellos de Ourol e Valadouro, o leste con Xove, Cantábrico. Que dixen? Se me fui a Cantábrico. Vaya por Dios. Aquí como el Reino Unido mar por medio. Sí, bueno. Pero no Mediterráneo, está o clima. Sí, o Mediterráneo, vámoslo deixar no sur. Bueno, decíamos que o leste conxove no oeste co Concello do Visceo. E o Concello está formado por 12 parroquias, aínda que eu non o teño moi claro se son 11 ou se son 12, porque, bueno, vai cambiando a través da historia, sempre van cambiando, non? Unhas veces se anulan as parroquias e se convirten en anexos. Bueno, mestres fundidores do Concello de Viveiro. Aquí hubo un mestre cántabro que, bueno, chegou a estas terras, debe gustarlle, e instálase en San Xoán de Covas. Chámase Francisco Aza y Palacio, nace no 1751. Como dixen, pois é un mestre fundidor de campás natural do Valle de Oz, nado 4 de noviembre de 1751. Casaría na igrexa de Santa María de Toralla, en Cantabria, en 1787, con Cipriana Alonso Aza. E, bueno, estuvo aveciñado aquí en Viveiro, e a medida que íbamos catalogando as campás, iban aparecendo campás del, e gracias tamén á axuda aquí de Valentín, sin el, pois, sería complicado saber incluso onde tiña a fundición, porque co tema do arquivo, pois, a verdade que me poñen a súa labor é importante. Entón, como dixemos, estaba veciñado en Viveiro, en concreto na parroquia de San Xoán de Covas. Segundo apunta no libro de fábrica, bueno, despois de moitos, en 1796, no libro de fábrica de 1796, de Santalla de Devesa, en Ribadeo, na que pois, nos indica que traen unha campá para fundir e despois, máis tarde, pois que veñen a buscala, non? Ademais, polos datos a ter en conta, as súas campás aparecen nesta zona de influencia, o sea, na zona de influencia do Bispado de Mondoñedo. E polos datos que nos dan os distintos libros de fábrica, que xenéricamente apuntan que levan a Viveiro, o sea, normalmente non dicen a San Xoán de Covas, din a Viveiro, levamos a acampar a Viveiro, de Viveiro, a acampar, sempre nombre Viveiro. De Francisco Aza temos varias campás, sobre todo aquí no Concello, como non podía ser menos, non? E hai dúas en colaboración con Francisco Blanco Palacio. Francisco Blanco Palacio era o fundidor
de Mondoñedo. Un fundidor que, bueno, temos catalogados centos de campás e moi boas campás. Por exemplo, a chamada fixeron entre os dous, entre Francisco Aza Palacio e Francisco Blanco Palacio, que aínda que compartían apelido non eran familia, pois fixeron a Ronda e a Paula da Catedral de Mondoñedo. Hoxe en día pois xa non existen, sobre todo a Paula, porque a Paula foi refundida varias veces. Nun apunte do libro de fábrica da catedral poñe: se leyó el memorial de los campaneros Francisco Aza y Palacio y Francisco Blanco pidiendo alguna gratificación por crecidos gastos que han tenido en virtud de habérseles desgraciado la primera fundición. Había veces que, bueno, a Paula é unha campá moi grande e se non sale ben a primeira, os gastos son unhas pérdidas bastante grandes. Este Francisco Aza de Palacio pois tuvo un fillo que se chamaba Antonio Saturnino Aza Alonso, que teño dúda de si realmente vivía co seu pai ou non. O que si temos claro é que hubo en 1833 traballa xunto co seu pai para facer dúas campás en Santa María de Gando. Por ese traballo cobraría sobre 2.918 reais. Este é unha, como vedes aí, a campa que hai na Capela da Misericordia e, bueno, é a típica cruz con pedestal. Normalmente Aza, no pedestal poñía Aza me feci. En esta a diferencia é que, bueno, o pedestal está decorado con selos cuadrados, motivos vegetais, e abaixo, no medio pé, poñe Aza me feci, se vos fijades por esta zona, en 1826. Bueno, pasando a Antonio Saturnino Aza, dixamos que era, bueno, este foi, aínda que era fillo de Francisco Antonio, nació en Hoz de Enero, en Cantabria, en 1794. Como dixemos, bueno, fillo de Francisco Aza Palacio, que pasou toda a vida aquí, e asinaba co segundo apelido, aínda que é Aza Alonso, por motivos de prestixio, que o mismo fixeron os Blanco Palacio de Mondoñedo, e conservou o apelido Palacio, porque era por marca, por prestixio, pois vendía e, claro, non é o mismo poñerse no mercado con outro nome, non? Se xa vende e xa, bueno, quen fai as campanas? Pois o Aza Blanco Palacio, o Aza Palacio, pois é un motivo de garantía. Sabemos tamén polos libros de fábrica da Colexiata de Santa María do Campo, na cidade da Coruña, que fundiu dúas campás en 1823 e en 1826. Isto é a catalogación das campás daqui do Concello de Viveiro. Son 54 campanas as que cataloguei. Pode que se me quedara algún atrás, non sei, porque hai capelas que moitas veces te atopas con ela, o sea, non sabes, e te atopas de cara con elas, non? E entonces, así, pois, de San Cibrao de Vieiro, temos, a verdade que hai unha serie de fundidores, e non se repiten moito, non? E entonces temos de Mondoñedo Antonio Blanco Palacios, que vivía sendo a maior, e José de la Sota, un fundidor
que facía campás de Lugo. Logo temos fundidores estranxeiros como Moisés Díaz de Palencia, e de aquí, de San Francisco, temos a campá máis que se conserva, a campá máis antiga do concello, do ano 1688. Está feita por Francisco de Monasterio en 1688. Este Francisco de Monasterio por esa época traballaba digamos, nunha colla de fundidores na que tiñan, digamos, o dereito de facer as fundicións tanto en Lugo como en Ourense. Vale, non vamos a nombralas todas, vemos que aquí pois hai diferentes, Portilla Linares. Temos, quería incidir en esta, na máis nova do Concello de Viveiro, a campá máis nova, que é do ano 2015, feita polo Socampo, en concreto por Chicho. Entonces pasamos desde o ano 1688 ao 2015. Onde está? En Santa María de Galdo. E despois, a segunda máis antigua, témola moi cerquiña de aquí, que está no convento das Concepcionistas, que é do ano, aquí teño unha dúda, 1702 ou 1709. Ao sacarlle a fotografía ten unha mancha, entón non o teño moi claro. De todas formas, ten unha idade considerable, posto que normalmente as campás están en torno aos 200 anos. Consérvanse moi poucas que sean máis antiguas. E unha campá de 300 anos, pois, digamos que xa é unha campá considerable. Xa, por non dicir a que se fixo por Francisco de Monasterio, a grande de aquí, que xa ten máis, non? 1688. Esa, o Dios non o queira, o día de mañán que rachase, pois sería bo conservala e musealizala e facer outra nova. Entón, así para resumir, temos 24 no Concello de Viveiro temos 24 fundidores distintos, nun total de 54 campás. Como xa dixemos, a campá máis antiga do Concello é a campá maior de San Francisco, de 1688, fundida polo mestre cántabro Francisco de Monasterio, e a campá máis nova do 2015 de Santa María de Galdo, fundida polo Socampo, en concreto por Chicho. Deste total de 54 campás, hai dividida por séculos, temos pois unha do século XVII, 6 do século XVIII, 20 do século XIX, 23 do século XX e unha do século XXI. E despois hai tres campás que ou ben por motivo de acceso ou ben porque está rota ou está rota xusto onde está o ano, pois non, máis ou menos, podemos dicir máis ou menos de que época é, pero non o seguro non o sabemos. E bueno, e con isto pois hasta aquí, moitas grazas. Bueno, espero que vos gustara estas charlas dos meus compañeiros. Eu teño que dicir que para mí sí, como sempre, escoitalos é un placer, pero teño aquí un problema, que o presidente da asociación quere decir algo importante, entón por eso lle vou pasar o micrófono. Non é tan importante, pero sí. Cada un de nós poderíase haber alongado máis nas charlas e profundizar, aunque isto deixámoslo para que noutra ocasión volvamos a falar de campanas aquí, que isto non sexa único. As campanas teñen moito que decir, teñen moita historia, e cada un poderíamos nos alongar moito. Pero eu o que quero dicir é que a Asociación Cultural Campaneiros de Galicia é unha asociación aberta a todos,
para toda aquela persoa que queira entrar, non só é para campaneiros, senón é para toda aquela persoa que estea interesada nas campanas ou queira coñecer as campanas e nos queira axudar nesta labor de divulgación e de recuperación. Así que todo aquel que se quixera achegarse a nós, pois ten tanta facilidade como buscarnos en internet ou pedirnos despois o número, buscando Campaneiros de Galicia ou Asociación Cultural Campaneiros de Galicia, tanto no Twitter, aunque non o utilizamos moito, no Instagram, no TikTok ou no Facebook. Pero se buscades o noso nome en Google, aparecemos tamén o número. Non temos a ningún campaneiro de Viveiro apuntado na asociación. A asociación, pois, quere buscar a forza. Cando nada máis fácil que romper algo que enfrentalo. A forma de romper a unidade enfrentando ideas. Así se rompe moi fácil. Pero cando nos damos a man e todos facemos forza, é a forma de tirar as cousas adiante. E así a Asociación Cultural Campaneiros de Galicia, diversa. Todos teñen cabida. O que non ten cabida dentro da asociación é a política, é o fútbol, o deportes, é a religión. Falamos disto porque xeralmente son tres opinións ou tres formas de pensar que son moi diversas. Cada un somos da nosa casa. E podemos ser aquí todos crentes, católicos. Eu tamén son católico, vou a misa todos os domingos. Encántame tocar o órgano e participar. Pero eu podo ter unha forma de pensar, vostede pode ter outra. E os que están por ali, os novos, poden entender de outra forma. Inda sendo todos crentes, cada un mirámolo dunha perspectiva distinta. O mesmo na política, é o mesmo nos deportes. O fútbol é o máis estendido e moitas veces dá lugar, pois, a tortazos. E nós na asociación non buscamos nunca confrontación duns e doutros. Todos temos cabida, todas as persoas, sacando, pois eso, o que nos faga diferentes. Buscamos o que nos fai común, o que nos dá a forza. E a forza, pois, dándolas as campanas, e o noso amor por elas, ou o noso interese por elas. Pois por eso sempre buscamos, pois, aumentar a familia. Somos 45, pero se puidéramos ser todos os campaneiros e todas aquelas persoas que lle gustan as campanas ou que lle poidan chamar a atención ou que non queira descubrir, estamos abertos, pois, a ensinar, porque isto non só é para xente experimentada como Valentín ou como o Campo, ou xa dende o nivel máis cultural, pois Xosé, por exemplo, non tocaba. Pois achegouse á asociación e xa vai tocando algo. Chicho pedía campanas, pero non se lle daba por tocales, eso xa casi é un pecado, non? Pero ca asociación, pois dixo, vamos a tocar un pouco, e igual lle daba un toque, porque había que escoitar como sonaba. E bueno, xa folga de falar de Valentín, pois xa ten carreira, como non nos podemos meter, pero cos outros sí. Aquí todos temos cabida, e todo aquel que non saiba, pois nós tamén lle aprendemos, e nada mellor que aprender que nunha catedral que ten uns campanotes como Santiago. Falando da maior, as litúrgicas, pesa 3.560 kilos e tócase metido debaixo dela. Así que toda persoa que se queira chegar a nós e formar parte nosa vai ser benvido. Axudádenos a loitar pola tradición e a transmitila, porque o que non se transmite está condenado a desaparecer e morrer. Moitas grazas. Teño que facer un apunte. Na asociación, mellor que non teñan nin os do Madrid, nin os do Barcelona, porque eu son do Atlético. Bueno, vamos a ver. Primeiro tamén quería dicir, saludar a Pacucho, que xa o dixen antes. Creo que por aí, non sei se está Manuel, non o sei se puido vir, non veo, José, René, non sei se está tamén por aí, Enrique, Juan, Ángel, Leo, non sei se esta xente está por aquí. Bueno, pois xa sabedes, os da asociación estamos aquí.
e que vosotros aprendades tamén a moita xente aquí en Viveiro. Bueno, ahora simplemente vou deixar 5 10 minutos para facer preguntas e despois os campaneiros de Viveiro, tiñamos pensado facer os 2 campanarios, pero vamos a facerlos aquí, que suban os campaneiros de Viveiro, que faigan os toques de aquí, os que controlen todos, que nos expliquen desde o campanario, e despois subiremos nós a tocar con algúns toques distintos aos de Viveiro. Pois, o que dixen, para rematar, facendo todos os toques no campanario móvil. Bueno, pois nada, a vosa disposición, se queredes facer algún tipo de pregunta. Eu estou asombrada porque a miña ignorancia, cando vin a fundición da Campás, eu creí que se facía dentro dun forno a fundición. Despois explicoume aquí o presidente Pepe Veiga que os heraldos que temos aí fora seguiron un proceso parecido que explicaba o da fundición, pero é moi curioso ver como ese bronce vai discurrindo. Eu non tiña nin idea desto, por iso que somos ignorantes en moitas cousas deste tipo de enseñanza que é tan importante para todo o mundo. Eu faríache unha pregunta, Chicho. Unha campana que rompe, que ten unha fisura, podes arreglar ou cal é a tua opinión? Normalmente deberíase cambiar, como, porque ahora estáse falando de soldar, pero que é o que sería mellor realmente? Unha campá que rompe, si ten valor patrimonial, quero dicir, si xa ten uns anos, porque temos refundido campanas con 30 anos, que a mellor non son feitas máis ou menos industrialmente, esa campana pode aproveitar o bronce, si vale o bronce, ás veces nin o bronce vale. Pero si ten valor patrimonial, a campana debese baixar e colocar onde a xente a poida ver, porque normalmente teñen unha ornamentación da súa época e teñen unhas inscripcións ou mismo que nada novo, todo eso debe-se conservar. Despois, a fisura sí que se pode soldar. Cando unha campana fisura pódese soldar, porque hoxendía, a ver, onde compro bronce, cando estou comprando en Italia, pois hasta che venden o electrodo ca mesma aleación que do lingote, logo. Pode soldar. Que pasa? Cando unha campana destas tan antigua rompe, aunque se solde, ten moitas posibilidades de que che volva a romper. Por que? Polo espesor que perdeu. Unha campana onde toca o badal, a campana ten varios espesores. Por exemplo, unha campana que teña onde toca o badal 8 centímetros de espesor, para que vibre esa campana, no medio ten 1 centímetro. Abaixo ten 8 para aguantar o golpe. No medio ten 1 centímetro para que vibre. Arriba volve a coller espesor para aguantar o peso. Entonces, abaixo, nesos 8 centímetros que é onde bate o badal, pois con o paso de 200 anos temos 4 centímetros. Por eso rompeu. Entonces, sí, a fisura soldase, pero a uso normal vai volver a romper porque o desgaste ten. Bueno, aquí a máis bella se lle deron a volta. A que dice Francisco máis bella xa está dada de volta, sabes? Sí, bueno, normalmente as campanas teñen por un lado unha cruz, que esa tense que poner hacia fora, pero bueno, se se ve moi gastada, se toca sempre hacia o mesmo sitio, pois podese virar e ir gastando por outro lado. Pero bueno, ainda que toque por o lado contrario a onde está gastada, vaiche romper ao final por onde está gastada, porque como é todo un conxunto de vibración, fai nos rachar por onde é máis endeble. É unha segunda pregunta que sempre tuve en duda, e non que che preguntei. Hai algún mito a veces que dicen que se a campana está vibrando e lle pos a mão pegada á campana, que pode romper. A ver, eu teño a listo traballando con elas continuamente, a favor vibrara, teño que botar a man e non me rompeu nunca ninguna. Despois tamén eu teño escoitado, si mal ben a abrazas, pois que sí que podes vender. Nunca me pasou.
A mí nunca me pasou en todos os anos que levo traballando. Entonces, en mito, verdad, pois non sei, o mellor pasou algunha vez que cadrou e quedou así, pero bueno, a mí particularmente nunca me pasou e non sei se físicamente é posible ou non, tampouco. Aclarado. Unha pregunta, o tema para a final, cando a faz, o sea, para darlle o tema da afinación, botalle máis, non entendo, sabe? Non, é unha campana, según o diámetro que teña, pois teñe que dar unha altura e uns espesores. Claro, o sea, teño a campana pois, de 1 metro de diámetro, pois sei que me pesa 520 kilos, sei que me ten tanto de altura, entonces eu teño unhas tablas moi antiguas, que son paus de buxo, que non están nin en kilos, están en arrobas galegas, e con un compás, a medida que vou fabricando o molde, vou medindo en varios sitios, e vou corrigindo a tabla hasta que me dé clavado. Entón, se eu xe fago unha campana de 10 arrobas que pesa 120 kilos, A afinación aquí... sáleme con 120 kilos, tens que darte conta que o bronce é un metal moi pesado. Entonces, ti se eu lle aumento 1 milímetro solo todo alrededor da campana de arriba a baixo, xa un aumenta 10 kilos. Entonces, sáleme cun peso clavado, cun diámetro clavado, cunha arroba clavada, sale afinada polas miñas tablas e pola miña forma de fabricar. Relacionado con isto, quer decir sempre que a proporción de cobre no bronce é mesmo. Si, nós sempre usamos a mesma proporción, que a ver, o bronce é unha aleación de varios metales. Cobre e estaño son os que usamos nós. Nós sempre usamos 80% de cobre, 20% de estaño. Hai outros que usaban outros. Antigamente cada fundidor tiña a súa aleación e non lle contaba a nadie. Non facían as máis cal, outros... Pois esa aleación pode abaratar moito. Esa é unha aleación moi cara hoxe en día. O kilo está carísimo. Pero o bronce admite aluminio, admite plomo, admite ferro, entonces, si por un supuesto a mí me sale o kilo a 15 euros, podo poñelo a 10 euros. Esa campana non vai sonar ben. Pero claro, aí está a xogada de todo. Isto, antiguamente, o normal sería a aleación en un 78, ou eso decían, que a aleación ideal sería 78% de cobre e 22% de estaño. Pero, bueno, hoxe en día é estándar, e xa veñen en ligotes, entonces 80-20, que é, digamos, é o mellor, porque a maior, se lle poñes maior cantidad de estaño, a capa sona máis aguda, máis bonita, pero tende a rachar como cristal. En cambio, ao contrario, se lle metemos máis cobre, tende a sonar máis bruto, por dicirlo de alguna forma, pero é unha campana máis dura, non rompe tan facilmente. E con respecto ao da afinación, normalmente, pois Chicho xa as fai, e xa as fai con esa nota musical, por decirlo de alguna forma. Pero si por alguna casualidad non tuvera esa nota musical, e sobre todo estos talleres industriales o que fan para conseguir a nota deseada, sobre todo cando son os carrillóns, o que fan é limala un pouquiño pola parte interior. Van a limando e van a medindo co sonido, e entonces consiguen pois esa nota que un quer. Pero bueno, eso xa sería para campás de carrillóns. Eu queria facer unha pregunta máis. Enhoraboa pola iniciativa, que é extraordinaria por parte de Xunto Feliz. O nome das campás como a Berenguela ou como a Paula, ben dado polo Cabildo ou ben dado pola organización eclesiástica, ou son denominacións populares do povo que ya chamou dese xeito? Vamos a ver, por exemplo, mira, en Mondoñedo, o nombre das campanas, por decirche algunhas: Fructuosa Bárbara de los Dolores, Gonzala Juana de la Expectación, Martina de Jesús María y José, Feliciana Aldeodata de Patrocinio, Ronda Rosenda María Natividad. Vamos a ver, normalmente algunhas que son donadas por xente, en moitas iglesias por párrocos, seguramente poñan pois, o santo do que son eles máis devotos, ou o santo mismo da propia iglesia. Pode ser tamén que señan que foran donantes civís,
é que quixeran poñer especialmente un nombre, eu que sei, Jerónima, como é a da catedral, a das horas, pero Jerónima púxose porque mandou a facer un obispo, Muñoz y Salcedo, e era da orden dos Jerónimos, pero para que ves que teñen sempre algunha relación. Aquí a máis nova que hai, que é do 54 ou 57, chamase Francisca Jacoba, porque Francisco era o Fraga, Francisco Fraga, e Jacoba polo a Iglesia de Santiago. Sempre teñen en relación. E outra cousa, en canto a construccións dos campanarios, Non oímos. ten que ver co campanario, máis que ca igrexa, non? Vexo que campanarios e deses templos colocados á dereita, á esquerda, moi cerca do altar. Esa ubicación do campanario, en algún momento ten que ver cos ventos predominantes da zoa, para que o son vai hacia un lado, hacia outro. Algún estudio acerca disso? Que eu sepa non. Non... Aquí temos o caso que San Francisco está á dereita, Santa Pero María bueno, está á esquerda. está a dereita, pero non está máis, está a outro lado. De feito, tamén, por exemplo, disposición nas catedrais que as campanas do que tocan normalmente esteñan nunha torre, pero que nas outras tamén están as do redor. É dicir, non terían moito que ver, non o sei. Algunha cousa máis? Sí, perdón. Sí. Más ou menos, que a campana do reportaxe, canto tempo leva a facer? Pois, para facer unha campana desas eu boto 3 meses ou 4 aproximado, dependendo do tempo. Hai partes que teñen que secar a temperatura ambiente, se está a día como hoxe, pois tardame máis ou menos. Esta era grande, era de unha tonelada e pico, entonces fixe unha sola. Normalmente esos 4 meses levo varios moldes xuntos, por exemplo, a semana pasada fundín 4, e vou nos facendo todas xuntas, pero eso, 3-4 meses. O sea, temos unha produción moi limitada cada ano, non facemos moitos. E canto pode valer unha campana con máis? Pois vouche dicir o bronza como comprei a semana pasada. Comprei a 15 euros o kilo, comprei unha tonelada. E se pesaba 1200 kilos, botei cuenta só o bronce. Pois o meu challo. Bueno, vamos a pasar ahora aos toques. Buenas, señores campaneros. Hola. Con los toques de difunto, ¿vale? Bueno, pues sabéis que aquí en San Francisco se toca, cuando muere una mujer, son 2 toques, con la campana grande, como la más antigua de Viveiro. 3 toques para un hombre. Y luego, cuando muere el obispo, se tocan 5. Cuando muere el papa, se tocan 6. Doblando las campanas de una manera distinta. Vamos a tocar como si muriera el papa. Estos serían 5 o 6 veces, más o menos. Y ahora se doblan las 4 campanas que hay. No va solo. Simultánea, ¿eh? Esta no, otra no. Sí, todas.
María 3 veces seguidas, cuando muere el Papa. Cuando muere un angelillo, un niño, una niña, ¿cómo se toca? Bueno, vamos a tocar ahora, como más nos gusta tocar primero, que es para una gran celebración. Que repicamos y volteamos la campana pequeñita, la refugio pecatorio y la más antigua. Vale. Vamos a tocar otro toque de alegría, también se toca muchas veces en la procesión de la borriquita, que es volteando las 4 campanas. Cuando estamos de penitencia, para ceniza, por ejemplo, en ceniza, en conferencias de Cuaresma, la procesión del Ceomo y Vía Crucis de Hombres. Son solo para la penitencia. Y es simplemente doblando la grande, nada más.
vamos a tocar para la llamada a los terciarios, cuando hay alguna orden tercera, aparece lo que es una iglesia franciscana, bueno, y aquí la tercera orden somos los que llevamos aquí 800 años, y bueno, para la llamada de terciarios. Bueno, para llamar, cuando se tocaba aquí, ahora ya nunca se toca, pero bueno, a arrebato, a fuego, a tragedias. Bueno, los toques de misa diaria. Paso o difunto, cuando pasa un cadáver por diante de la iglesia. Pero cuando hay un difunto, cuando pasa el cadáver por delante de la iglesia, pues también se toca. Como falábamos na charla, o toque das campás é unha linguaxe e comezaba ben temprano ás 6 da mañá en verao e ás 7 da mañá en inverno. Este toque chamase o toque de alba, que servía para avisar pois, que xa abría alba e xa era hora de traballar. Este toque é recuperado da zona de Mos. Este toque é o toque de alba, pero de festa. Ora vamos co toque do mediodía, toque de ángelos ou toque de Ave María, tamén de festa.
ás 8 da tarde en inverno e ás 9 da tarde, pois, en verao. É o toque de ánimas de festa, pero do día anterior, ou de domingo, porque cando era festa, o toque de ánimas tamén servía para avisar que ao día seguinte era festa, pero era un toque tamén que lembraba a rezar por as ánimas dos nosos difuntos. Así que é entre festa e tamén plegaria de dor. Ora un pequeno silencio e indicamos a semana que remata do mes. É dicir, vamos pola segunda semana, por exemplo. Así que damos 2 toques. E así rematan os 3 toques que podemos decir que rexían o día, que eran plegaria, que eran oración, pero que tamén nos ubicaba, por exemplo, no século XIX ou século XVIII, no que os reloxos só estaban a mao dos que tiñan maior poder adquisitivo, pois a Igrexa daba certos toques que servían como orientación, aunque ao fin e ao cabo todos os toques que rexían un día, como son eses 3 toques, toque de alba, toque de Ave María ou toque de ánimas, aparte había outros como os toques á misa, que sempre eran a mesma hora, non deixaban de ser oración e tamén de avisar da hora. Despois tamén hai outros toques como son toques a morto. Vamos facer aquí, pois, outro exemplo. Eu farei uns e aquí algún compañeiro fará outros. Os toques a morto, por exemplo, na parroquia de na zona de Mos, o home leva máis toques que a muller, é dicir, o home leva 3 carreiras e a muller leva 2. En cambio, hai outras parroquias que ao revés, que a muller leva máis que o home. En estas carreiras tamén expresaban a idade da persoa que falecía. Neste caso, pois, morreu unha muller. Damos o aviso. Avisamos que é a primeira carreira, un silencio e un toque. Vamos pola segunda carreira, pois é unha muller a que morreu.
home levaría outra carreira. E daránse conta que na segunda carreira xa non hai aviso deses dous toques para indicar que é unha muller. Senón, dase a señal ao principio, dous toques. A xente que escoitou sabe que morreu unha muller, pero pode haber que algún andaba pola casa limpando ou barrendo por alá por atrás que non escoitou nada e chegou tarde a escoitar a señal. Pero escoita a carreira e sabe que morreu alguén. Sabe que pode morrer un home ou unha muller, pero non está seguro. Así que está atento e escoita as carreiras. Ao final da primeira carreira vai escoitar unha señal dicindo esta é a primeira carreira. Vai seguir a segunda carreira e vai escoitar ao final que marca a segunda carreira. Se queda atento, se toca outra, morreu un home. Se non toca, pois, morreu unha veciña. É así, despois se xa pa hora do enterro xa se faría o toque nunha campana e noutra indistintamente. Xa non se dá aviso porque non fai falla. A xente xa sabe que morreu alguén. A xente de antes tiña máis cohesión e non é como hoxendía que cada un vamos ao noso e a xente coñecíase toda. Na catedral en Mondoñedo o que se fai para avisar quen é un home ou unha muller é o toque a agonía. O toque a agonía antes, lógicamente, facíase antes de que morrera a persona, pero tiña que estar, prácticamente morta, pero tocábase para avisar que estaba morrendo alguén. E despois quedou xa unha vez había morto, pero chamanlle toque de agonía, que son 33 campanadas en unha campana que ali chamase Feliciana, pero morrendo o sonido. Vou facer 4 ou 5 nada máis para que vexades o que é o morrer o sonido. Así hasta 33 campanadas e despois daríamos na outra campana o que era a señal, que é a campana das señales, que ali chamase Fructuosa, e daríamos 2 se é unha muller, 3 se é un home, e así sucesivamente, 4 se é un cura. E así sería o que é unha muller. Mirade, como está chovendo moito, vamos a acelerar un pouco. Agora vamos a facer un toque a esquilón. O toque a esquilón na catedral en Mondoñedo era para avisar aos curas que tiñan que vir cantar o gregoriano. Tamén quedou como un toque social de que a 7 menos cuarto da tarde, xusto cando empezaba a tocar o esquilón, era cando se recollían a ferramenta, os traballadores empezaban a recoller. E nosotros, cando éramos nenos, para poder chegar a casa, as nosas mães dicíanos: cando empece o esquilón, tedes que estar na casa, senón vades a ter un problema. Entón, o esquilón para nosotros era unha maneira de regularnos. Vale, pois entón agora vamos a facer o bandeo de unha campana, un repique primeiro, un bandeo dunha campana e depois durante un cuarto de hora o bandeo de unha campana un pouquiño máis grande.
durante un cuarto de hora. E este era o toque de aviso pos sacerdotes e para a xente do pueblo en general. Cando deixou de tocar o esquilón en Mondoñedo, porque se deixou de cantar gregoriano, cantar o coro, ali, pois, había salido un periódico e dixo en Mondoñedo morre este esquilón, que é unha cousa que agora vais a intentar recuperar para que non morra tamén o esquilón, vale? O sea que as campanas tamén é un pouco os símbolos do pueblo, vale? E agora vamos tocar tamén aquí Andy un tentenublo, que este é un toque tamén como a tormenta, a espantar as nubes, e tamén é un toque moi bonito, escoitade. Vou vos facer, sei que vos dixo a tormenta, pero vou vos meter algo máis, así moi rápido, porque igual estás pasando un pouco de frío e de choive, pero moi rapidiño, para espantar a tormenta e para as colleitas e as festas. Este toque non só un toque, senón que é unha oración que di tente trono, tente tú, que Deus pode máis que tú. A mesma oración axúdache a tocalo. Tamén se tocaba cando pasaba algo no pobo, ben se incendiaba unha casa ou se alertaba dun perigo, inundacións, que esos poden ser os toques a lume ou a arrebato, que eu vou facer dous toques diferentes. Antes de que empece, na catedral o que se facía era voltear a Paula cando había un incendio, vale? Isto o que expresa é urxencia. Os tres, un é moi calmado, porque ese é da miña parroquia e tocábase durante 15 minutos. Pero outros son as dúas á vez, e que no escoite transmítelle que está pasando algo. E pois o outro é un repique moi forte. Eu agora vou facer uns cantos tipos de repique que son de festa, muñeira picada e tamén a xota.
diferencia as xotas das muiñeiras, pero bueno, unha forma tamén de aprendelas, que eu, como sempre explico na catedral, a muiñeira é plátano, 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 plátano. En cambio, se queremos tocar xota, pois xa lle cantamos a Ana. Ana come pan de Madinson, Ana come pan de Madinson. Moitas veces axudámonos destas oracións para levar o ritmo, como ben era o toque de treboada. Tente trono, tente tú, que Deus pode máis que tú. Sempre hai que buscar algo que che recorde para tocar. Eu era sacristán na miña parroquia, e dende pequeno eu subía, e cando tocaban os martelos automáticos, eu tocaba a súa vez. Este tampouco é bo. E o cura non se conta, porque o cura non era parvo, e mandoume a un veciño para que me ensinara. As primeiras veces foi un desastre. É como cando empecé a tocar o órgano. Acórdome o primeiro día, cando se comprou un armonio novo eléctrico. Lembro que nunha das cancións parei e dixen: veña, todos xuntos. Nadie quiso acompañar. Pero aquí, sen medo, quen queira chegarse para probar, están as campanas ao pé. A topar un campanario que estea ti a ti, non os van a ver. Eso solo nas asociacións de campaneiros, que hai unhas cantas desperdigadas por toda España. Así que achéguense sen medo, non escapen pala, achéguense. Eu expliquei antes desde o campanario que as muiñeiras, que son moi extendidas por Galicia, no resto de España chamanlle molineras. A mí unha vez viñeronme ao campanario de Santiago, á catedral, e dixeronme: sabes tocar molineras? Eu quedei un rato pensando e dicía: que carai son as molineras? E así que se me puxo a tocalas, digo me conta: ai, as muiñeiras. As muiñeiras é plátano, plátano ou cáscara, cáscara. Ten que levar esa cadencia. E para que soe así, son dúas na maior e unha na menor. Pero así xelo. Quen quere ser o primeiro en probado? Eu. O veña. Aí vou. Non lle des moi rápido, senón o badal vai empezar a bailar dentro da campá. No, vente para acá. Vente para acá. Aquí hai que meter a xunto. Ven se xente escapando para lá, Dúas, nunha. Dúas. Vamos a quitar a corda. Que si traía el corda, que yo. Ahora vamos facer o toque que se fai no encuentro o día de Viernes Santo pola mañá, onde toca a campana grande daqui do campanario de Santa María e respóndenos dende o campanario das Madres Concepcionistas.
Bueno, ahora vamos a hacer el toque de fiesta que se hace aquí para todos los días importantes en la parroquia de Santa María del Campo.